O verde da paisaxe galega é o que máis chama a atención dos pequenos saharauis que pasan o verán na nosa terra fuxindo dos 60 grados que se rexistran nos campamentos de Tinduf. Así nolo contan dende a Organización de Solidariedade Galega co pobo saharaui, que coordina o acollemento de máis de 300 menores por parte de familias galegas, 200 das cales son da provincia de Pontevedra. Agora o que lle chama moito a atención é o verde. Hai nenos que lle encanta a playa, pero o verde, os montes, os árbores, o ano pasado, cando foi o tema dos incendios, choraban estos nenos. E dicían, por que matan? Matan los árboles. Non se pode matar a los árboles. E de verdade te chamaba a atención ver un neno saharaui como para ir mirar arder un árbol, porque para ele un árbol é vida. Os 8 nenos e nenas acollidos na Boa Vila visitaron esta mañá o Concello, onde foron recibidos pola alcaldesa en funcións, Carme da Silva, e a concelleira Anxo Ribeiro. As vacacións en paz, como se denomina este período de acollida, que abrangue os meses de xullo e agosto, permite aos cativos de entre 9 e 12 anos desfrutar doutra cultura, da paisaxe e incluso da lingua. É o momento tamén para realizar as revisións sanitarias e sensibilizar sobre a situación política no Sáhara Occidental, derivada da ocupación por parte de Marrocos. Eu o que quería era que non volveran a vir dos campamentos. Eu o que quería era que poideran estar no seu Sáhara, onde teñen unhas riquezas impresionantes en pesca, onde teñen unhas playas para poder disfrutar e que poideran vir pero como un intercambio. Cos nenos saharauis poideran vir a Galicia e cos nenos galegos poideran voltar ao Sáhara, pero ao Sáhara Occidental libre e non baixo ocupación de Marrocos. A cifra de acollementos descendeu notablemente debido á crise, pasando dos 12.000 rapaces acollidos en Galicia no 2007 aos 4.500 que se reciben actualmente. Dende SOGAPS aproveitaron para facer un chamamento a aquelas familias que queiran participar no programa o vindeiro ano, co obxectivo de duplicar o número de acollementos no 2019. E facer un chamamento xa para o ano que ven. O programa do ano que ven xa está aberto. Todas as familias que queiran acoller a unha nena ou un neno para o ano que ven poden inscribirse xa no 986 26 26 37 pola mañán. Tamén se pode acudir ao Servizo de Benestar Social dos concellos da provincia.